Situada no polígono Rianxeiro de Té, nunha parcela de titularidade municipal que o Concello cedeu gustosamente á Consellería de Medio Rural, emprázase a base da Unidade Operativa contra Incendios Forestais. O edificio no que a Xunta investirá máis de 441.000 euros forma parte do Plan de Infraestructuras de Medio Rural, de cara a mellorar os servizos de loita contra o lume. É a base de referencia para o persoal do dispositivo de prevención e extinción de incendios forestais de aquí da comarca. Estou-me a referir a persoal das brigadas de contraincendios, persoal das motobombas, asentes forestais, é dicir, un pouco que corresponde ao persoal desta comarca dentro do Distrito Forestal 4 de Noia, de Barbanza, que é o distrito forestal onde estamos. Son bases que sirven de referencia para o inicio e o fin da xornada, e para, digamos, aqueles turnos, principalmente turnos nocturnos ou turnos nos que no exterior non se pode desenvolver un traballo, para que sirva para levar a cabo outras accións que tamén son de moita importancia, como son cuestións de formación, por exemplo, de mantemento dos equipos, tanto de comunicacións como de ferramentas, tamén de os vehículos que estarán aquí ubicados. Por exemplo, hai unha serie de pick-ups, de motobombas que teñen aquí espacio, estarán alosados, estarán estacionados. A elección de Rianxo responde tamén á súa ubicación estratéxica, de cara a poder coordinar dun xeito rápido as labores de prevención e extinción, non só para esta comarca, senón tamén para as áreas veciñas. Básicamente búscanse zonas centradas, con boas comunicacións, temos moi boa salida para todo o que é a autovía de Barbanza, como para subir hacia Noia por la zona de Boiro, etc., como ir hacia atrás en dirección hacia Padrón, etc. As obras de construcción da base encaran xa a súa recta final. Cunha superficie de aproximadamente uns 2.000 metros cadrados, o edificio distribúese en 3 zonas ben diferenciadas. Dispoñen, lóxicamente, no interior de zonas de vestiarios, aseos, para que les podan, ao inicio ao final da xornada, cambiarse, vestir os equipamentos correspondientes para cada unha das funcións que teñen, das tarefas que teñen para cada día. Dispón tamén de zonas de descanso, para facilitar o descanso do persoal, tamén zonas para que podan realizar comidas, etc. E tamén hai un pequeno despacho para labores de tipo administrativo se presentan, ou de tipo técnico se deben realizarse. Unha das súas singularidades radica tamén no seu deseño. Na construcción do inmoble empregáronse materiais ecolóxicos, como é o caso da madeira, para convertela nunha edificación bioclimática. Un diseño, como podedes ver, bastante especial, no sentido de que da propia, digamos, da arquitectura, dos materiais que se empregan na súa construcción. Básicamente, o que se trata de empregar un recurso natural e propio, como é da madeira aquí de Galicia, que é o que conforma a estrutura do edificio. A de Rianxo, xunto coas dos concellos de Muíños en Ourense e Mondoñedo en Lugo, será unha das 3 BUO en proceso de construcción para toda Galicia, nas que en Medio Rural investirá un total de 1,4 millóns de euros.